O teu anxo falouche en soños, pero a min falaronme estando desperta. Xa che falarei dele. Se dormiches na árbore, debes ter collido algunha postura. Descansa un pouco. Déitate aquí, á sombra da árbore. Eu te abanarei, cunha flor de loto, coa cola dun pavo real. O que queiras. Que queres? Quero un beixo. Un beixo? Moi ben, que oportunidade. Vouche dar un beixo, pero non un beixo vulgar, un beixo novo, un beixo sorpresa, un beixo moi interesante. Choe os ollos e abre a boca. Fica quieto ata que te avise. Serpente, miña amiga, a ciencia pasará da miña boca á súa boca.